Ola, moi boas, damoslle a benvida unha semana máis a unha nova edición de Informar. Hoxe, como non pode ser de outro xeito, falaremoslle da sardiña para ver os prezos e o estado do recurso ante a proximidade do San Xoán. E unha semana máis temos que seguir a falarlles do plan do polvo, xa que a Consellería e o sector non consiguen achegar posturas. Tamén abordaremos o proxecto de remodelación da Lonxa da Pobra que vende ser adxudicado. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428. Pouca sardiña e, polo tanto, prezos moi altos ante a proximidade do San Xoán. Xa nestes días o pouco peixe que se descarga está a dar cotizacións moi elevadas. Estimase que na véspera da festa a caixa mesmo poida roldar os 200 euros. Sen achegar posturas ante o plan de explotación do polvo, así continúan o sector e a Consellería do Mar a pesar das recentes reunións. Os profesionais xa advertiron que non volverán ao traballo baixo este regulamento. O alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, entregou unha piragua ao palista local Cristian Silva Pérez, que participará este mes de xuño en Polonia no Campeonato de Europa Júnior. A compra da embarcación foi financiada íntegramente polo rexedor local. Como ven, sendo habitual, a sardiña escasea polo San Xoán, isto fai que o seu prezo se encareza e os profesionais agardan que a caixa poida chegar a roldar os 200 euros na véspera da festividade. É a tónica habitual dos últimos anos. Chega ao San Xoán, incrementase a demanda de sardiña, pero apenas hai peixe para abastecer o mercado. A campaña de sardiña este ano vai ser moi mala, pero non só por San Juan. Ou cambia a climatología e atraca peixe de fora, ou non vamos a ter moita sardiña. A sardiña, hoxe esta noite saliron os barcos todos de Portosín ao mar, que xa viñeron 4 máis do País Vasco, que estaban na costera de Anchoa, e non hubo máis que 60 ou 70 caixas, con un precio xa desorbitado hoxe. E non se ve peixe na costa. Sí, na Sardiña está sendo bastante... Hai barcos que ainda están a norte, que están no Bocarte, e os que están por aquí, pues, bueno, viñeron un pouco tamén, que son épocas onde podes aproveitar esta tirada do San Juan, non? O San Antonio da semana pasada, o San Juan agora e tal. Isto todos os anos se actúa desta maneira, así, para poder buscar a mellor tirón dos precios, non? Os mariñeiros atribúen este descenso do recurso á climatoloxía, pero en especial o exceso de verdel, que conta con tags moi limitados. A ampla presenza de bancos desta especie xunto cos de pescada dificulta a recuperación da sardiña, que está moi por debaixo dos niveis de recuperación agardados. A climatoloxía influeu moitísimo tamén neste tema, pero tamén que vimos desindo xa os armadores xa hai moito tempo é que non se cría a xouba. Hai pouca xouba. Nós estamos achacando constantemente a que desde que con este tag tan reducido que temos de verdel ou de rincha, como lle chamamos aquí os gallegos, con este tag tan reducido invádese-nos a costa de rincha. Entre a rincha e a merluza, que se recuperou moito máis, pois nos están comendo a hueva da sardiña, que aquela máis os alevíns todos, os que atracan a costa, porque agora na primavera é cando atracan os alevíns, xa cando a xouviña é pequeniña, é que se ven a formar adentro das rías. Pero ao chegar á costa encontra con semejantes bancos de rincha e a comen toda. Estamos pois nun momento moi delicado. Consideramos que temos a sardiña, a recuperación da sardiña está por debaixo dos niveles de recuperación. Eso estamos dicindo constantemente.
Aínda que xa levan varios anos advertindo deste problema, non teñen o apoio das administracións competentes, polo que a situación vai a peor. Tiñamos que tomar unhas medidas, pero é que non nos entenden nin os biólogos, nin Bruselas, nin a Consellería de Pesca, porque tiñenlle que dicir que nós, para poder recuperar a sardiña, que temos que facer un esforzo entre todos, nós poderíamos recortar os cupos que temos 7.000, poderíamos non recortar pois en certas temporadas, por exemplo, agora no verán, non porque está a sardiña sin hueva, non fai falta tampouco tanta presión, nin ten tanta presión. Bueno, pero no inverno, cando vai para desovar, cando se está recuperando para desovar, despois de todas estas festas, pois podíamos reducir os cupos da sardiña un pouquiño, pero tiñanos que dar máis cuota de rincha. A rincha sobra, unha que estamos vendo que está comendo todo o resto, o plancton desta especie que temos que recuperar, nós baixaríamos o cupo de sardiña, pero Bruselas e a comunidade toda nos teñen que dar un pouquiño máis recursos dos que abundan moitísimo. E xa que abundan tanto, pois o mellor sería sacalos sin chegar a esquilmalos, pero neste momento non, porque hai demasiada. Esa é unha das cousas que nós poderíamos propoñer tamén para poder recuperar a sardiña. Con este panorama, a Consellería do Mar autorizou os cerqueiros a faenar na noite do venres, tal e como solicitaran algunhas confrarías, para surtir o mercado de sardiña na véspera da noite de San Xoán. A ver que non había sardiña durante a semana, pois moitas cofradías solicitaron a unha maioría de cofradías, algunhas non, outras sí. A maioría solicitaron a poder traballar de sábado para domingo, dado que o domingo, ou do viernes por sábado, dado que o domingo ainda é o día da fogueira. Entonces, bueno, se lle pideu a súa solicitud. A verdad que demostrou que o tempo ainda non houve hoxe, non houve sardiña tampouco, mañán tampouco, e polo tanto o sábado pode ser un bo día se pescase a sardiña, claro. Se non se pesca nada, pode ser un bo día para ver a sardiña ou outra especie tamén, porque se houbera bos xurelos tamén cubrían o tema da sardiña. Sen embargo, en Portosín decidiron non ampliar unha xornada de traballo, posto que a experiencia de outros anos non foi positiva. Prefiren respetar os días de descanso dos mariñeiros. Ademais, entenden que poucos compradores agardarán ata o propio día da festa para abastecerse. Na última vez que salimos non foi positivo. Ainda había algunha máis sardiña que este ano, non? Resulta que trouxamos peixe o viernes, baixamos na venda, en vez de estar a sardiña a 200 ou 250, baixamos na venta, na vendeduría. Vamos ese día para o mar, chegamos a terra, e o peixe, como xa todo o mundo estaba servido, unha que este ano coincide fatal, porque coincide nun sábado, se non te está servido no viernes, no sábado non te vas a esperar a servir, eso, porque sería malo, e quedaría si cadra sin recursos, pois para quen tes que servirtes. Ben? E non é positivo, é máis outra. A xente non está pola labor, os mariñeiros non o queren. Teñen 48 horas de descanso e tamén queren disfrutar da festa. Non teñen por que non disfrutar da festa unha vez que lle coincide nun sábado e nun domingo. Non? Iso é o que eles queren. O sea que, e ademais despois, repercute tamén en nós. Temos que devolver o día. Temos que devolver ese día. E nós non temos por que perder un día tamén completo de mar, pois por media jornada dun día que non nos vai a beneficiar en nada. Os prezos xa están acadando valores desorbitados. Nas últimas xornadas, a caixa superou os 70 euros, prezos que poden chegar a duplicarse na véspera de San Xoán. Nós queremos millor que os precios se manteñan moi estables, entre 30, 40, 20 euros a caixa de sardiña. Iso era boa señal para nós, para os pescadores, era señal de que había peixes no mar, que había recursos, pero eso, por desgracia, non é. E iso repercute en nós moitísimo, que é do que temos que vivir, con toda a nosa flota, pero tamén no consumidor, que se lle encarece demasiado, ainda que sea para facer unha festa, as festas pois tamén justa telas, pero pagar o mínimo posible, a disfrutar tamén do momento, non? E nós consideramos que a sardiña vai a pasar de 200 euros, tal como está vai a pasar, porque non hai. Subeu xa os precios hoxe, xa houve precios casi os doblou, pois xa en Vigo, en Ribeira, e mesmo aquí en Cambaos, que houve unha pouca do xeito, aquí do cerco casi non houve, porque non pescaron, onde unha pouquiña tamén, pero moi pouca, é dicir, está vendo cantidades, bueno, 200 caixas, 100 caixas en algún sitio, son cantidades moi pequenas, non, para o consumo que hai deste produto.
A pesar da excesiva cotización, a sardiña si ten saída no mercado, xa que pouca xente renuncia a celebrar o San Xoán como manda a tradición. A xente está polas festas, e a festa é unha tradición que hai e vai na facer, que podía facer máis tarde ou aquel, pero o día de San Juan tamén é a festa dun Carme de Portosín e fais a festa do Carme, coste o que coste. Sen embargo, para aqueles que non estean dispostos a rascar o peto, quedalles a opción do xurelo, moito máis barato por estas datas, ou o tan socorrido churrasco. Tras a concentración protagonizada polos naseiros da provincia da Coruña o pasado 8 de xuño, os profesionais e a Consellería do Mar seguen sen achegar posturas. A Asociación de Artes Menores de Galicia xa advertiu que non volverán ao mar o 1 de xullo baixo este plan. Tras a concentración protagonizada polos naseiros da Coruña o pasado 8 de xuño, a Consellería e o sector seguen sen achegar posturas respecto do plan de explotación do polvo. Dende a Asociación de Artes Menores a Soar Armega xa advirten de que non sairán ao mar coa nova normativa, posto que xa non lle será rendible. Se os nosos barcos, as nosas empresas non van ser rendibles, non vamos ser capaz de darlle un sueldo á xente que ven con nós, nin sequera vamos ser capaces de aguantar da empresa, de pagar a seguridade social, aguantar o gasoil, aguantar todas estas cousas. Non vai ser rentable. Non entendemos, da nosa parte, non entendemos como, se levamos con este plan 8 ou 9 anos, chegamos hasta aquí, máis ou menos, e hubo anos de moito pulpo, hubo anos de menor pulpo, hubo anos que volveu a haber máis, este ano foi un ano malo, é certo que foi un ano malo de pulpo, bueno, pero a naturaleza é así, tamén nas playas marisqueiras este ano non houve marisco, a que se lle vai botar a culpa? Aos mariscadores? Discrepan principalmente no réxime de etiquetado das nasas que impón o plan, obrigando a identificalas unha a unha, tamén coa limitación da porcentaxe de capturas de outras especies. Fálanos de poñerlle unha etiqueta ás nasas, fálanos dun porcentaje. Nós dicimos, pero vamos a ver, se o plan este do pulpo que estuvo en vigor hasta ahora, o antigo que había hasta ahora, tiñanos un tope de capturas, tiñanos unha talla mínima, tiñanos un horario de traballo, dicimos nós, que máis hai que facer? Que máis hai que facer? A NASA, todo o que ven na NASA, ben vivo, a NASA é arte máis ecológica e máis é menos depresiva que hai no mar, porque se faz mal, falo ti. A NASA, se ven unha nécora pequena, dalle a volta e tira, ela está viva, non se lle toca nin que as más. E non entendemos a que ven todo isto, non? Nós sabemos que se con este plan que quitou a Xunta, se salimos para o mar, pois vamos fracasar, non vamos poder aguantar os empleos, nin vamos poder traballar, porque non vai ser rendible. Todas as confrarías da Coruña amosanse descontentas co plan. Tan só na ría de Muros Noia 4 pósitos resultarían moi prexudicados pola súa dependencia do polvo. O caso aínda peor en Ribeira, onde quedarían regulados co plan específico de Pontevedra, que impón a obriga de retirar as nasas a diario. Solo aquí na nosa ría, dentro do ámbito da nosa ría, están os de Noia, está Portosín, tamén ten as Illas do Pulpo, está o Son, están os de Muros. Bueno, solo aquí en esta ría tan pequeniña como temos, pois xa hai 4 confradías implicadas, que dependen unha chea de barcos do tema do pulpo, é unha chea de familias, é unha chea de traballadores que están con nós, traballando con nós. A cousa, pois, tal como vai, non pinta moi ben, a máis non acabamos de entender as circunstancias que nin os barómetros desta xente que fixaron, que hai unha zona aí a sur que protesta e tal, bueno, pois en esa zona que fagan o que eles vexen, pero cada zona é distinta. Aquí na nosa costa é unha costa brava, é unha costa moi mala de traballar e hai unhas circunstancias que hai que adaptar a elas, e nada máis. Tamén quería dicir que estamos moi identificados cos compañeros de Ribeira, que estamos con eles a muerte, a ver o que pasa con o tema este. Isto non nos parece xusto que unha confradía da provincia da Coruña que queda desvinculada cando toda a provincia da Coruña deixan as nasas caladas, independentemente que se arregle o tema este problema do plan do pulpo, é que a Ribeira, sendo da nosa provincia, que lle obrigan a levar as nasas, que sabemos todo os peligros e os inconvenientes que trae levar as nasas nun barquiño destes para a terra.
Non só os naseiros da Coruña opóñense ao plan, senón que tamén membros da Confrarías do Sur, como Grove e Bueu, xa amosaron o seu rexeitamento a esta normativa. Había xente da Confradía do Grove, había xente de Bueu, por supuesto, estaba ali bastante xente de Bueu, claro, rexeitan este plan porque lle pasa o mesmo que aquí. Non, vamos a ver, eu que me criei no mar, nasci no mar, como a min case os compañeiros todos, os que foron achegando, o mar non hai chegar ali, non hai ninguna tienda, nin hai ningún supermercado. Non é chegar ali a dicirlle, coño, vamos coller 100 kilos de pulpo. E vamos ali, collémoslo nas caixas, vimos, non señor. O mar ten as súas circunstancias, é un campo hostil, hai que traballalo e hai moitas cousas que non veñen reflejadas aí no papeliño. No papeliño nada máis que veñen cifras, números e sancións. E non é así. Dende a Asociación de Artes Menores acusan a Consellería de non escoitar ao sector. En lugar de modificar o plan, din que traballan na centralización das vendas para mellorar a rendibilidade da especie, algo que pasaría, segundo o sector, por restringir a entrada de polvo foráneo. Parece ser que a Consellería de Pesca baraxou números e queixouse de que, claro, fixose menos diñeiro co ano pasado. Claro, hubo menos kilos, pero aparte de ver menos kilos, tamén o pulpo non valeu, non foi cotizable, non foi cotizado. Nós sabemos por que é. Porque entra pulpo por moitos sitios de moitos sitios. Claro, eu non digo que estea ben ou que estea mal, pero nós o que dicimos é que, claro, ese pulpo que entra debería ter os mesmos aranceles que temos nós a hora de pagar, pagamos puertos, pagamos aquí, pagamos alá. Iso tamén lle debería de inflarlle na factura das bolsas de pulpo cando veñen para aquí. Claro, non se fixo o mesmo diñeiro, non se traballou. Vos sabedes como a min que foi un inverno de moitos malos tempos, os días de traballo foron moitísimos menos, e claro, eso ao cabo do ano repercute. Pola súa banda, a Consellería do Mar xustifica a necesidade deste plan para mellorar a rendibilidade do sector e o estado do recurso. As medidas técnicas contempladas na nova normativa son necesarias para evitar que continúe a caída da produción nos vindeiros anos, xa que o plan do pasado ano tivo un resultado ineficiente. En 2012 pescáronse ao redor de 800 toneladas menos que rebaixaron os ingresos con respecto ao 2011 nun 6 millóns de euros. Así o destacou o secretario xeral do Mar, Juan Maneiro, na súa comparecencia no Parlamento, na que dixo que o novo plan evitará a sobrepesca e a saturación dos mercados ao principio da campaña. Maneiro incidiu na importancia de reforzar as medidas de control para promover a práctica responsable da actividade pesqueira e para facilitar o labor do Servizo de Gardacostas, que na pasada campaña do polvo retirou do mar máis de 15.000 nasas indebidamente caladas. Entre as medidas de control adoptadas citou o balizamento de nasas con precinto e o programa de seguimento e control, levado a cabo pola Subdirección Xeral de Gardacostas, en colaboración con gardapescas das confrarías, para incidir non só na actividade extractiva, senón tamén sobre a actividade comercializadora e transformadora. No que respecta ao réxime de calamento das nasas en Arousa, Maneiro sinalou que non é nada novo, xa que o sistema acordado é o que estivo implantado dende sempre, ata hai un par de anos. Segundo explicou, volveuse a adotar tras comprobar que o réxime implantado nos 2 últimos anos tivo un resultado ineficiente. Ademais, o secretario xeral do Mar lembrou que o plan foi establecido tras manter varias reunións entre a Administración e as federacións galega e provinciais de confrarías. Sen embargo, estas explicacións non convencen a boa parte do sector, que tras a última xuntanza celebrada este martes anunciaron novas movilizacións. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428. A empresa atlántica de construción e medio ambiente acometerá a reforma da lonxa da Pobra. Así o anunciou o presidente de Portos de Galicia, xa que esta empresa presentou unha oferta cunha rebaixa considerable con respecto ás outras que se presentaron ao concurso.
Despois de numerosos atrancos na tramitación que ralentizaron a adxudicación das obras de remodelación integral da lonxa pobrense, o proxecto podería iniciarse nas próximas semanas, unha vez resolto o concurso de adxudicación dos traballos. Foi precisamente o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, o encargado de anunciar o nome da empresa adxudicataria, Atlántica de Construción e Medio Ambiente, que presentou unha oferta de 261.000 euros, moi por debaixo da contía base de licitación, que se situaba nos 352.000 euros. Resultou proposta a adxudicación a empresa Atlántica de Construción e Medio Ambiente e que por un prazo de execución aproximado de 7 meses se vai a desenvolver. A contía da adxudicación tivo unha baixa importante, estamos falando sobre un presupuesto de licitación de 352.000 euros máis IBE, tuvo unha contía de adxudicación de 261.000 euros tamén máis IBE, estamos falando de 300 e pico mil euros, 315.000 euros en total, e que empeza ahora o momento, precisamente logo da proposta de adxudicación, dos trámites correspondentes á contratación, á presentación da documentación pola empresa adxudicataria, lóxicamente a prestación da fianza correspondente e a asinatura do contrato. Cando eso se faga, se iniciarán as obras que, como ben aparece na oferta que resultou gañadora, pois terá un prazo de execución de 7 meses para o que queremos coordinar fundamentalmente coa Confraría de Pescadores e coa supervisión do Concello a execución das mesmas para provocar os mellores trastornos posibles ao normal funcionamento da lonxa. As obras consistirán basicamente na reparación das fisuras e humidades do edificio, así como na instalación dunha nova cuberta. Suporá por unha banda a reparación das fisuras e humidades que existen no propio edificio, sobre todo na zona administrativa do mesmo, así como a incorporación en esta reparación de materiais de acabado que eviten no futuro a aparición de problemas destas características. Tamén está contemplado no proxecto a reparación da cuberta mediante a aplicación dunha nova impermeabilización e tamén se inclúe a ampliación do volumen das oficinas cara ao norte, co que permitirá un axuste da distribución interna e tamén se creará dentro deste proxecto un almacén para a maquinaria. E despois, na parte do inmoble que corresponde á zona de exposición e venda, as intervencións serán unha revisión do saneamento e unha sustitución do pavimento e da cuberta da nave. E tamén, por suposto, se renovarán, como estaba previsto, revestimentos exteriores nos dous volúmenes, co cual eu podo decir sin ningún tipo de exageración que o resultado final desta intervención, desta reforma da lonxa, vai a ser tanto no seu conxunto exterior como coas actuacións interiores, unha lonxa totalmente nova. Tanto da Confraría Pobrense como a do Concello agradeceron esta importante actuación, demandada dende hai anos polos profesionais do sector do mar da localidade. O sector do mar requería, a cofradía requería sempre esta obra. É verdad que daqui, querido presidente, agradecemos que transmitas tanto ao conselleiro como ao presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, o noso agradecimento. Tamén che teño que dar as gracias, presidente, non sería bo que o deixara no tinteiro, que fai uns días falín contigo personalmente para o sector mexilloeiro dos pantaláns, concretamente, máis que se arreglara porque había unhas tablas en malas condicións. Teño que dar as gracias porque efectivamente enseguida se colleu o tema e se solucionaron. E tamén te teño que dar as gracias porque así tamén nos dixeron tantos empresarios do muelle comercial como tamén os distintos consignatarios de que se arreglou o ano pasado os accesos pintados, os accesos ao muelle, e nos gustaría moitísimo que este ano se terminaran. Queda moi pouco por facer no pintado, pero che agradecería, presidente, que o tuveras en conta. Sabemos perfectamente que as cousas de Palacio van despacio, en que ás veces, pois, bueno, a necesidade implica pois ter que queixarse un pouco sobre unha situación, non? Nos alegramos-nos de que esta obra al fin pois estea a disposición de todo o sector do mar, porque ao fin e ao cabo non é unha obra que se faga para nadie en concreto, non? Senón que é unha obra para o pueblo e para todas as persoas que se dedican á actividade, non? Era moi triste pois ter pingueiras cada vez que estaba chovendo, e incluso estes días que estuvo chovendo volveu a haber, e polo tanto pois todo estas que sean obras de mellora pois é unha cousa importante. Manuel
Maneiro aproveitou a presenza do titular do ente autonómico para trasladarlle tamén outras necesidades do pósito, como é o caso das casetas de usuarios ou diversos labores de mantemento nas instalacións portuarias, como é o caso dos pantaláns flotantes. Solicitudes ambas que foron escoitadas polo presidente de Portos e que tratarán de ser resoltas na medida do posible. Coa triste nova dun afogamento na praia do Vilar iniciamos o noso apartado das breves. O fatal desenlace producíase ao redor das 5:30 da tarde do sábado neste areal ribeirense, que se caracteriza especialmente pola súa perigosidade. O home Owen O'Toole, de nacionalidade irlandesa, atopábase de vacacións disfrutando dunha xornada de sol e praia, coa súa muller e o seu fillo, este último con discapacidade intelectual. Ao ver que este estaba pasando por dificultades e ser arrastrado polas correntes, non dubidou en acudir ao seu rescate, como tamén fixeron outros bañistas que se atopaban nese momento no areal. O rapaz puido finalmente saír polo seu propio pé, mentres que o seu pai foi arrastrado mar adentro e acabou morrendo afogado. O propio mar, minutos despois, acabou devolvendo o seu corpo a terra. A pesar de que lle foron realizadas manobras de reanimación na propia praia, nada puido facerse pola súa vida. A todo lugar foron movilizados persoal sanitario, membros de Protección Civil, Policía Local e Policía Nacional de Ribeira, así como tamén unha ambulancia e un helicóptero. A súa morte prodúcese a escasos días da chegada dos socorristas a este areal, un dos dous en Ribeira que dispoñen de distintivo de bandeira azul. A Confraría de Pescadores de Aguiño non organizará este ano a súa tradicional festa de exaltación do percebe, despois de 16 anos celebrando ininterrompidamente. A decisión foi tomada no transcurso da última asemblea da Xunta Xeral do Pósito, que decidiu por ampla maioría deixar de organizala. Os motivos esgrimidos parecen ser económicos. O patrón maior, Xosé Manuel Oujo, informou de que a decisión xa lle foi trasladada ao Concello. A festa gastronómica na que se rende culto ao rei do marisco pasa por ser unha das citas de maior relevancia na comarca do Barbanza, a que acoden todos os anos numerosos veciños e visitantes. O apoio ao deporte local non só depende das administracións, senón tamén dos alcaldes. Desta volta foi o alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, quen financiou do seu propio peto unha embarcación para o palista local Cristian Silva, que participará no Campeonato Europeo Júnior que se vai celebrar en Polonia. Moi emocionado, o alcalde boirense fíxolle entrega ao palista local Cristian Silva do Club Piragüismo Rías Baixas dunha nova piragua, coa que disputará do 27 ao 30 de xuño na localidade polaca de Poznan, formando parte do equipo nacional júnior o Campeonato de Europa na modalidade K1. A piragua, que foi financiada polo rexedor do seu propio peto, era unha necesidade, xa que a actual embarcación non reunía as mellores das condicións para poder competir en igualdade co resto de participantes nesta proba. Me pediron unha piragua para Cristian. E, bueno, como non tiñamos moito tempo, porque sabía que poñer a andar, que había que encargala, pois eu decidín personalmente, como alcalde e como pai dun amigo dele, dun compañeiro, personalmente, pois, apadriñar e patrocinar a piragua de Cristian. Penso que é un rapaz que o merece. Un rapaz que conozco desde os 12 anos, porque foi compañero do meu fillo, e que, bueno, un bo estudiante, un gran deportista, mellor persona. E decidín, pois, tomar esa decisión rápida e dicirlle a Luís Obrille, pois, que encargara a piragua, que me facía o cargo dela, como máximo objetivo de que eu confío en él, é unha gran promesa do deporte de Boiro, de Galicia, e que para que saquemos o mellor resultado para todos en Poznan, en Polonia. O palista boirense disputará con grandes esperanzas este campeonato, coa intención de poder obter praza nesta proba para o campeonato do mundo. Bueno, esta piragua supón unha axuda, per min é dame moita alegría que o alcalde de Boiro me apoie desta maneira, mas supoñendo que esta piragua vendo da el personalmente, non é dos fondos do Concello, pero bueno, estou moi agradecido ao alcalde, ao Concello de Boiro, por outras axudas que me dou noutras ocasións, por facilitarme deste xeito a miña participación no Campeonato de Europa. Sí, bueno, veño de ter unha lesión, pero ahora xa está mellor.
Con respecto ás posibilidades, non sei o nivel que hai por aí adiante en Europa, pero bueno, eu intentarei facer o mellor posible. Son consciente de que hai moitas potencias mundiais, Hungría, Polonia, Alemanha, pero bueno, España tamén está aí, eu intentarei estar aí adiante, quedarme con unha boa experiencia e para o ano que xa son xuvenil de segundo, aí con obxectivos vou xa este ano, pero xa po ano xa ir con obxectivos máis claros, porque xa sei o nivel que hai. Dos obxectivos deste ano é iso, intentar acadar un posto e coller unha boa experiencia. Na lonxanía, o reto de poder clasificarse para as Olimpiadas. Bueno, sí, como todo deportista, participar nunhas Olimpiadas é o máximo que pode optar, é a máxima ilusión dun deportista calquera, pero, bueno, hai que ir pouco a pouco, isto son todo pasos, hai que ir prosperando pouco a pouco e, bueno, gustaríame algún día chegar a participar nunha Olimpiada. Pois así, con este apoio ao deporte rematamos o noso informar desta semana. Despedímonos ata o vindeiro xoves, pero xa saben que, mentres tanto, poden volver a ver este e todos os programas anteriores a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Agardámolos o vindeiro xoves á mesma hora, non nos falten. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428.